Ele é o Vamos, é pelounos. Pelounos. É muito teu pelo. Pelou. Unha tabla de outra. Tá. Pelou. É muito. Nunca se Niña de nada. Que veña a tomar café. Invitámoslo ao café. É de postres tamén. Fai postres, verdad? Bernard Lacroix. Sí, fai de todo. Vai de tudo. Postres. Pensamos xa no postre. Tocinillo de cielo con supremas de chocolate stratella, mandarina, globos de mandarina caramelizados con arándanos del bosque salvaje. Esos son os postres do Palermo. É un torre. É un torre duro. En vez dun pan, É un Torresman. Eso que é? Non ten que pan. Nadie. É verdade, que deberas andar con eso. É máis que alguien. É que son alguien. Ali, el toxicero. Que lleva aquí? a vinci un pouco peligroso. Teniente Ripley. Abra. No, estabas en cuarentena. Abra, cada. No abro. Que non quero. Espera. As maus. As maus. De quen son? O que cambia a cosa cunha preposición, Como? Unha prepo. É que eu li Algo mal. máis. Pensei que era a ou. Piru. Piru. Pirugueice. Ai, Agustín Piru Gaínza. Pregunta, pero é un culé. Paco. se me queda chegar a faza. Que horas? No, para. Seguro? No, seguro. E non insistas, bolo, de verdade. Seguro? Non insistes, que non son un home de gran forza. La debilidad, la tentación es débil. O que é débil é a voluntad, a tentación é grande. La tentación es grande. La debilidad. Patito. Dios. ¿Dónde vas? Es que rayante este pico. Oi, Por Dios. é dicindo co interior. No, pero sí. Ese silencio solemne. Estamos respetando. Mira, pai, isto é unha obra de arte. Parta de aí, que o meu é máis grande. Bueno, veña. Vamos, Nacho. Moitas gracias. Ah,